Pois xa estamos de novo con todos vostedes despois de escoitar a promoción e a información comercial e da man dos patrocinadores lle damos a boa noite e a benvida a Fernando Pérez, portavoz do Partido Popular no Concello de Caldas. Benvido, como estamos? Moitas gracias a vos polo convite e boas noites. É un deber, nos estamos facendo o repaso, xa o alcalde veu por aquí varias veces, fai un mes aproximadamente que estaba por aquí. Bueno, que balance fai o Partido Popular destes casi 2 aniños, ano e medio un pouquiño largos, de xestión, o que pasa que van 45 anos ao lado do Partido Socialista que celebraba fai uns días. Sí, bueno, nosa valoración que podemos facer é que, bueno, vimos duns resultados electorais moi bons para nós, é dicir, foi unha mágoa que nos quedásemos por tan pouquiños votos da maioría absoluta. Evidentemente nos encontramos con un BNG que estuvo facendo unha posición super severa ao Partido Socialista na legislatura anterior, chegando a extremos incluso moi desagradables, pois de insultos nos plenos e cousas, bueno, pois de acosos a algunha concelleira no seu posto de traballo, unha situación bastante incómoda, e de repente pois entregarse de forma plena ao equipo de goberno e ser casi o maior defensor en este momento, porque prácticamente exerce voceiro do grupo de goberno nos plenos, non? Bueno, a sensación é moi negativa. Nos encontramos con unha situación absolutamente provisional, donde hai un alcalde que está en saída, cada vez que fala en algún tema importante para o Concello de futuro, como pode ser en este caso as propostas de variantes de Caldas de Reis que acaba de presentar o Ministerio, pois se limita a decir que isto xa non me toca a min, isto xa vos tocará a vos. É dicir, esa frase prácticamente sale en todos os puntos en os que temos que debatir de futuro, e nos encontramos con un BNG un BNG que exerce de teniente alcalde, que pide unha tenencia de alcaldía de forma exclusiva con 2 concelleiros, nada menos, é dicir, polo tanto, é unha situación absurda. E o segundo do PSOE que non pudo ser teniente alcalde porque non o permiteu o do BNG. Todo isto un goberno municipal que nos vai costar 600.000 euros nesta legislatura, unha auténtica barbaridade, con unha dedicación exclusiva do BNG de 50.000 euros máis Seguridade Social, e dúas medias de 3/4 partes de dedicación exclusiva de 2 concelleiros do PSOE que nos costan 31.000 máis a Seguridade Social. Isto vai a 600.000 euros na legislatura. Entón nos encontramos un desgoberno de un bipartito donde pois hai áreas nas que rozan e teñen diferencias de opinión, pero como digo eu digo aos meus concelleiros sempre, os salarios en este caso están servindo de argamasa para que non haya demasiada fricción. E despois de 45 anos para os veciños de Caldas, pero tamén para o resto da nosa audiencia, sean de Ribeira ou de Noia ou de Outes ou de Pontevedra, que necesita Caldas? Bueno, logo de 45 anos de goberno socialista. Nos encontramos, está claro que levamos 45 anos de goberno do tal, non é unha extrañeza política, non podo decir unha anomalía porque é unha decisión que democráticamente todos os votantes adoptan, non? Pero digo que é unha extrañeza encontrar algún concello onde só gobernou o PSOE durante 45 anos, porque non é que haya gobernado... Son mínimos. Exactamente. En Galicia creo que o único ou xa hai outro pequeniño por aí. Moi poquinho, non? Nós o que vemos evidentemente desde fai moito tempo para aquí é que Caldas perdeu cada vez máis calidade de goberno e de xestión, non? Nos encontramos con as primeiras legislaturas de Adolfo Valos Ríos que eu creo que tuveron moitas máis luces que sombras para Caldas, e despois xa a partir de aí empezamos cunha decadencia que estamos observando no día a día. Caldas que lle falta? Pois Caldas faltalle todo. Por eso non entendemos esta persistencia. Bueno, nos ganamos, e ganamos con moitísima claridade, polo tanto, claro que a xente tamén o está vendo como a nós, non? Caldas perde poboación, isto é unha realidade, ainda que fai pouco mandaron polas casas unha revista dicindo que crecíamos nun gráfico, algo totalmente paranoico cando estamos caendo en poboación, vemos por encima de 1.000 habitantes e baixamos. E Caldas é un concello que perdeu a capacidade de ter un polígono industrial potente, temos uns asentamentos industriais con industrias punteiras a nivel comarcal, pero que desgraciadamente están en precario, non poden medrar, nin crecer, nin ampliar, perdemos esa baza tamén, outros concellos superan a aproveitar, temos unhas infraestructuras absolutamente dependientes, insuficientes, as estradas nacionais están en un estado catatónico, é dicir, un estado desastroso, seguimos sin ter unha alternativa ao cruce de Vilagarcía da Nacional 640 cos terribles embotellamentos que se montan. Logo parámonos nestas alternativas e nas, dificultades ou non para os veciños. Claro, Caldas ten que pensar que ainda falamos esta semana, hoxe mandamos unha nota de prensa sobre non temos un auditorio decente, é dicir, nos faltan absolutamente todas as infraestructuras, todas, e cando algunha administración, como neste caso a Xunta de Galicia,
quere invertir en Caldas, nos encontramos cun goberno municipal que pon todos os obstáculos posibles para que a Xunta de Galicia invista en Caldas, que é un mundo ao revés, porque hai dicir, non queren investir en Caldas, non, queren investir, resulta que lle poñedes pedras. Nos encontramos con que faxeron unhas lamentables notas de prensa sobre a ampliación do Instituto, que é o maior investimento educativo da provincia de Pontevedra, casi que de Galicia, no 24-25, e resulta que salen dando unha roda de prensa o 7 de setembro, dicindo que a Xunta non empezaba as obras e non cumplía o convenio, e resulta que tiñan a súa licencia municipal das obras sin asinar. Asinaron o 13. Como podía empezar a Xunta o 7 se ainda non tiña licencia concedida, que o Concello doulle o 13? Esperpéntico. Entón, agora nos encontramos cun centro de saúde que a Xunta considera prioritario, empeza Meis, empeza Barro, e Caldas non empeza. Isto non é un problema de ideoloxía política. Barro goberna o BNG e Meis goberna o PSOE. Está clarísimo que o goberno socialista de Caldas, encabezado por Juan Manuel Rey, canto menos invista a Xunta de Galicia en Caldas, para el millor. Para os veciños peor, pero para el millor. E esa lectura é que nos está levando a unha situación de parálisis total. Ser un concello que vemos que non avanza, e menos mal que temos o camiño. Sí, o camiño, se convierte na primeira, importantísimo, non? Na primeira, o outro día o alcalde, eu creo que, non sei se teño dato, pero que as vivendas turísticas é a primeira. Sí, en este momento que é o aloxamento e restauración son o motor do pobo. Claro. Temos que solucionar algúns problemas que non está afrontando o goberno municipal, como é en este momento as serias dificultades que encontran as familias que queren residir en Caldas para encontrar vivenda habitual. É dicir, temos un gravísimo problema. Fai 8 anos o Partido Socialista no seu programa electoral municipal dixo que se iba a dedicar a vivenda, cero, nada. Votamos de menos, evidentemente, promoción pública. Nos falamos ca Xunta de Galicia que está un proxecto para que intentar, se podemos empuxar, que o Concello poña a disposición suelo, chan, para que se poida facer vivenda de promoción pública de protección oficial, para que a xente nova que se quere emancipar ou que as familias que queren. Ti fíjate como foi a explosión da hostelería de restauración vinculado ao camiño, que concellos que tiñan vivenda vacía, como era Moraña, gracias ao camiño e tal, desplazouse todo o mundo para Moraña. Moraña non ten vivenda xa tampouco. Pero isto hai moitísima familia de Caldas vivindo en Moraña. Nós, Caldas, somos un pobo que estamos moi orgullosos do noso pobo, pero que as carencias que ten o noso pobo provoca que moitas familias teñan que vivir lonxe, ou que teñan que acudir a servicios fora. Temos unha gardería sin plazas, os nenos están ou en Portas ou en Barro. Temos as familias que non hai vivenda, teñen que irse a vivir ou a Barro ou a Moraña, basicamente. É dicir, temos un déficit de servicios públicos moi importante. Non o queren ver, eles tápanse todo maravilloso, e esta é a realidade que temos en Caldas. Bueno, e hai un dato que leva xa máis ou menos 15 anos aí rodando, que son as pozas, non? O proxecto faraónico, non? Que agora, o que pasa que agora que no BNG. O BNG foi o tonto útil, é dicir, o alcalde frotouse as mans, cando chega o BNG di, isto vou me encargar eu, di, toma, así yo despacharon, non? E curiosamente un BNG que no mes de agosto, pola vía de urxencia, todo isto xa pagamos as segundas caldeiras para quentar a agua das pozas sin estrenar as primeiras, os cantadores, non? Xa tuvemos que repoñelos, que cambialos, e nunca se estrenaron. O BNG en agosto adjudicoulle a empresa que explota a piscina municipal a concesión das pozas da Tafona durante os meses de setembro e outubro, a razón de 7.000 euros que lle vai costar a todos os veciños de Caldas cada mes as pozas. Que están sin funcionar. E non abriron, concedidas administrativamente para setembro e para outubro. Estamos en novembro, eu preguntei no pleno, primeiro, vais a pagar esas facturas? Porque non chegaron a abrirse. E segundo, por que non se abriron? Non o queren decir. É dicir, as pozas é un sinsentido total, nadie sabe como enfocalo. O alcalde xa empeza a reconocer que foi un desastre, xa empeza a reconocer. Outro día falamos da necesidade precisamente dun auditorio, porque a banda municipal ten que ir a facer os seus concertos ao pabellón de deportes ou a pista de xogo do Colexio de San Fermín ou o auditorio de Portas. É que concellos de menos de 5.000 habitantes da zona nos comen as papas. Eso yo digo reiteradamente no pleno. O auditorio de Moraña, xa non digo de Valga, eso xa non o menciono porque de Valga xa é unha locura, pero o auditorio de Moraña,
o centro multiusos, o auditorio de Portas, pegan un repaso a Caldas, non temos un espacio como Pero ese. ahora mismo están con un proxecto de reparación ou de reformas Van a gastar 50.000 euros nun auditorio no que van a tirar as tablas que están no fondo do escenario para intentar darlle máis cabida. Evidentemente ganamos un poquinho, pero a banda sigue sin entrar para poder facer un concerto. Van a cambiar un poquinho a iluminación, é dicir, é unha chapuza. Caldas necesita un auditorio. E outro día, cando falamos deste tema, no pleno, yo dixemos ao alcalde que era un absurdo gastar 50.000 euros en vez de plantearnos ir buscando unha ubicación para iniciar o procedimento para a construcción dun novo auditorio. A Diputación acaba de sacar unha línea de axudas para proxectos de investimentos singulares do Concello. Podía haber entrado Caldas cun auditorio. Preguntámoslle no último pleno e o alcalde nos di que ele non lle vai a tocar, que eso xa, como dicía antes, é unha cousa dos que veñan. E di el, de todas formas tendes que replantealos, porque a mellor gastamos moitos cartos nunha infraestructura e despois hai que soportala e esmantela. Entón a mí xa me veo a cabeza as pozas e dixen eu, bueno, e as pozas que le vamos gastado aí 900.000 euros e non se abren, esas non hai que mantelas. É dicir, cando me das este discurso tens que ser un poquinho consistente. É dicir, non podes facer o que fixeches cas pozas e ahora decir que a mellor non podemos manter un auditorio. Algo totalmente fora de lugar. Centro de saúde e centro de día. Moi importante, centro de día seguimos sin el e non hai perspectiva de que vayamos a ter. Non hai ningún tipo de intención política por parte do Concello para tela e, por lo tanto, non hai ninguna perspectiva de que vayamos a ter centro de día. Guardería desbordada. Centro de saúde. A ver, vamos a ver. O centro de saúde, porque aquí como é outro exemplo claro de que non quere que investan no Concello. Eu estuve no Parlamento Galego. Estuve moi en contacto co conselleiro, co saliente, sobre todo porque cando foi as eleccións autonómicas se cambiou o conselleiro. Pero con Julio Comesaña, o tempo que estuve no Parlamento, estuve moi en contacto con él, falando con él, continuamente encima dele e tal. Bueno, mandouse o convenio por parte dos Sergas para coller esa finca que lle quería hacer o Concello, e o Sergas dixo, bueno, mándame o convenio firmado e tal. Ou unha vez que chegou o convenio asinado por parte do Concello, o gabinete técnico da Consellería di, oye, aquí hai un informe do aparejador municipal que di que ali non se pode nin poñer un ladrillo encima do outro mentre non se faga o proxecto de urbanización e acceso á parcela onde se vai construir o centro de saúde. Entón, se o técnico municipal di que non se pode construir mentre isto non se arranxe, oye, que o Concello faga o proxecto de urbanización. Non o fai, nin ten previsto facelo. É dicir, non sei que esperan. É dicir, hai que comprar as propiedades que fan falta e facer o proxecto de accesos. Dixenlle outro día, por favor, facede o proxecto de urbanización, e que hai pedirlo hasta por favor, facede o proxecto de urbanización e empezade. Non hai maneira, seguimos igual. Parroquias, saneamento, parroquias, servicios e bueno, e como se chama, e dotacións, parroquias absolutamente abandonadas. As queixas dos veciños son continuas, é dicir, os viales están moi mal estado, non se fai ningún tipo de limpieza ni mantemento. Saneamentos temos na iglesia en San Clemente que se prometeu fai 16 anos, está sin facer, con disposición de terrenos, con todo, con partida presupuestaria para executalo, non se fan. Nos conseguimos que a Xunta de Galicia firmaron e se comprometera con un convenio co Concello de Caldas Reis para facer reguengo en Godos e Paradela 2 e Paradela 3 de B1000. É un proxecto casi de 1,5 millón de euros onde a Xunta poñía 80%. E a día de hoxe seguimos esperando polos modificados do proxecto para poder empezar as obras. Fai 4 anos. É dicir, isto é un descontrol. É dicir, o abandono en Caldas é absoluto e os veciños están fartos de todo. Eso sí, despois o que facemos é, se gastábamos 120.000 euros nas festas, este ano gastamos 200.000. É dicir, toros e festas. É o que se fai cando para tratar de ter o público contento. É o que facemos. Ora, darlle servicios e dotar aos seus veciños? Nada de nada de nada. Esa é a realidade. Nos queda a parte económica, como estamos de cartos, porque dice que está moi ben a bueno, outra vamos parte. A ver. O que non podo, o que digo, o que trato sempre é de decir a verdade. E a realidade con o Concello de Caldas non ten unha mala situación económica. Esa é a realidade. Caldas non ten endeudamento con entidades financeiras. Cero. Non ten un volumen enorme de facturas pendientes de pago. Hai algunhas, pero non é un volumen enorme. Cal é o problema? Claro, é o que lle digo sempre, a pregunta é, está mellor Caldas con endeudamento cero ou está mellor un Concello que mellor ten unha débeda de 300.000 euros e ten as infraestructuras executadas? Esa é a dúbida. Claro, é dicir, se non temos débeda cero, pero temos saneado o 45% do noso rural, estamos mellor que un Concello, mellor, imagínate, como calquera do arredor, que a mellor teña unha débeda de 500.000 euros con bancos e que teña todo o 100% saneado do seu Concello. Esa é a dúbida. Nós non temos ningún endeudamento bancario e non temos unha gran débeda. Non estamos mal económicamente. Ahora, o problema que está todo por realizar. Absolutamente todo. O proxecto de acceso ao Instituto Aquisterianis vaise casi 700.000 euros máis expropiacións.
non hai partida orzamentaria. O proxecto de urbanización para acceso ao futuro do novo centro de saúde vai a costar, pois seguramente sobre 150.000 euros, non hai partida orzamentaria. Os saneamentos están no 45%, non temos auditorio, é dicir, o déficit é moi importante. Cando hai que executalo, evidentemente hai que dispoñer de caixa. Tenemos que recurrir ao endeudamento, que non descartemos que nesta legislatura non o fagan. Entramos na Nacional 650 e na variante oeste. Que información ten vostede e que información reclama vostede que non lle dá o Concello? A ver, o alcalde anunciou na campaña electoral que a presencia subdelegada do Goberno de que a Xunta había adxudicado un estudio técnico a PTISA para a realización de dúas obras que foi a nosa sorpresa. Cando sempre se falaba da variante oeste, apareceu un engadido, que a variante oeste é acceso da P9 ao Porto de Vilagarcía. Ampliouse, vale? O acceso da P9 ao Porto de Vilagarcía é unha demanda do alcalde de Vilagarcía, do Concello de Vilagarcía. Eles queren non ter que atravesar, para que todos nos entendamos, a zona de Godos, que é un tramo urbán, parte da zona de Sallar, que é un tramo urbán, e querían unha vía de alta capacidade, como a que está no Porto de Vilagarcía, é dicir, pechada perimetralmente, sin cruces, hasta a P9. Entón, o proxecto de variante de Caldas amplíase, porque non é solamente facer a variante oeste, sino que hai que facer esa variante de Godos. É un proxecto moi ambicioso, nós o que queremos é que haya partida orzamentaria, e sobre todo o que nos extrañaron foi que despois de demandar longamente o estudio técnico, o resultado do estudo, porque acababa ahora en novembro deste ano, tiña un ano para a súa execución, é dicir, demandando silencio, cando por fin o conseguimos, nos atopamos que é normal que houbera silencio. Eles dixeron, cando o Partido Popular gobernaba en Madrid e se planteaba a variante oeste, unha delas alternativas iba por B1000 e facía un destrozo importante. Eles saliron como defensores. O PP quere que se construya a variante por B1000 e nós vamos a defender os intereses de B1000. Vale, ahora cando vemos o estudio técnico, a variantes, 3 opcións van por B1000. Co cual, esta outra incongruencia clara. Nós creemos que o estudio técnico, evidentemente non dudamos de que os profesionales o fan con criterio técnico, nós non vamos a cuestionalos porque non os temos, pero logo fan un destrozo importante no noso Concello. Que fai falta unha variante? Sí, estamos totalmente de acordo. Ahora, as que están planteando, desde logo, son... E hai información por parte do Concello? A oposición, os veciños? Ninguna. Nós o que pedimos foi acceso o expediente gestiona para ter conocimiento do tema, se nos desbloqueou e permitir unha acción de gestiona, descargámoslo e colgámoslo na nosa página web e puxémoslo público. Home, eu creo que unha vez que o Concello, como equipo goberno municipal, tiña constancia de que había chegado ese anteproxecto, ese estudio, boceto, uns días antes, o lógico é que dixera, polo menos as parroquias afectadas, mira, isto que están planteando, porque isto afecta a parroquia, afecta a Portas, moito, afecta a parroquia de Arcos, afecta a parroquia de Sallar, afecta a parroquia de Godos e afecta a parroquia de B1000. É dicir, ten un grado de... Agora están en concentración parcelaria ou aprobado, B1000 está ca parcelaria, que foi outra cousa que conseguimos nós, que tampouco se creían que fóramos a conseguirlos, cando decían que non conseguíamos nada para Caldas, é outra realidade, que tamén se queren colgar eles cando se consiguen as cousas, pero a pelea está aí. Sallar acaba de rematala non fai moito tempo, está pendiente de entregar os títulos, me consta que está no registro de propiedade, bendito sea que tamén foi unha parcelaria de moi longo recorrido, e Godos tamén, 3 parroquias das que atravesa están en parcelaria. Sí. As outras dúas que son Santa María, que toca un poquinho na zona de Tibo, e Arcos, non teñen unha afección moi severa. Pero bueno. E o camiño, que tanto deixa e que tanto trae o camiño, como valora vostede o mantemento, o cuidado, a conservación e a posta en valor tamén para Caldas, porque non só chega as palmeras e ao da cousa quente, ao das termas, a Burga. Vamos a ver, o camiño, xa digo, é o motor fundamental do pobo, eso non o pode negar absolutamente nadie e é unha realidade. Non, reconocido o alcalde outro día. Que eso é evidente. A min o que me molesta a veces o alcalde, como pasou no último por América, que estaba Carmela Silva de presidenta da Diputación, que dante da presidenta da Diputación e do delegado da Xunta, atreveuse a decir que temos 1000 e pico camas legales e as outras, facendo o chistiño. Eu non entendo eso das outras. Ou son legales ou hai que perseguilas. Claro. As ilegales non pode ser, porque como un día fallezca nos teñamos un percance con un peregrino dentro dunha vivenda irregular, ao mellor o que facemos é matar a galiña dos ovos de ouro e generar unhas alarmas en torno ao camiño. Eu creo que iso hai que ser especialmente exigentes. O camiño é fundamental. Mantemento. Home, hai un problema moi importante no tramo de Arcos da Condesa,
donde o equipo de goberno elaborou un proxecto. Nos dixemos ao equipo de goberno, por favor, que nos lo trasladara para intentar xestionar con Xacobeo algunha axuda para que, sobre todo, as viviendas teñan un acceso digno, porque aquilo é unha rodeira lamentable. O alcalde dixo non, que o iba a facer el, que o executaba el, e a día de hoxe está en un estado catastrófico. Evidentemente, a propiedade do camiño é municipal, e quen ten que solucionar os accesos a viviendas é do Concello. Nos comprometémonos a intentar xestionar algunha axuda para poder facelo de forma cofinanciada, pero non quixeron. Bueno, pois aí quedou. Eu lamento polos veciños desa zona que siguen en un estado lamentable. E despois temos unha boa nova, que recentemente, despois tamén nós de pelear por elo, durante moito tempo, o camiño ten dous puntos especialmente perigosos. Eu creo que un que cruzan a Nacional 550. Xa. Un é no centro mismo de Carracedo, que eu creo que cun paso de peón se podría solucionar, porque é un límite de 50, ten visibilidade, eu creo que aí non sería un grave punto de problemático, pero o problemático é na salida de Carracedo hacia Valga, que aí hai un tramo especialmente ancho, porque hai unha isleta de incorporación, e ten pouca visibilidade, aí temos levado algún susto. Bueno, pois nós nos encontramos con que esa Xunta de Galicia, que o alcalde di que non quere invertir en Caldas, acaba de anunciar que vai a facer actuacións de eliminación de perigosidade en cruces das estradas, dos camiños, e plantexa como dous primeiros programas pilotos, un no camiño francés e outro no camiño portugués. E no camiño portugués onde é? Pois é o de Carracedo. Polo tanto, é un investimento que están buscando solucións, se falaba de varias alternativas, eu creo que un paso elevado vai a ser complexo, se falaba dun paso paralelo por debaixo paralelo a P9, por debaixo da ponte que vai por encima da P9, o que se vai eliminar é ese cruce. Nós queremos que se elimine, que non teña un gran impacto, e vamos a ver os proxectos que se presentan para a súa execución. Estaremos vixiantes. Bueno, e as palmeras e o río, que estamos... Facíanos falta unha tarde. Ou dúas. Bueno, as palmeras é unha mágoa, eu tampouco podo culpabilizar o equipo de goberno. Sei que un ano houve un problema de que axudicamos o control da plaga do picudo roxo a unha empresa. Ese foi un servicio moi deficiente. Ese ano que perdemos, ano e pico que se perdeu aí, pois acabou de ferilas de morte, pero bueno, tampouco podo culpabilizar deso o equipo de goberno, non? Axudicáronse, foi unha pena que non, unha mágoa que non se fixera ben o mantemento. A verdade que a min, esta vez cando cortamos as últimas a semana pasada, a min de verdade que me dan moitas ganas de chorar, pero desgraciadamente pois o picudo roxo ten este tipo de problema. Estamos pendientes de que o equipo de goberno nos diga o que vai facer. Nos falan de repoñer con varias especies, outras variedades. A última versión que nos deron é que se vai plantear a mesma palmera, porque hai a palmera que ten dátil moito máis resistente ao picudo, a que non ten dátil é moito máis sensible, pero agora creo que hai algunhas tratadas xenéticamente que son moito máis difíciles de que ataque a picudo. Entón, o que queremos todo, que nos gustaría que se repuxera con palmeras da mesma especie. E por ese camiño vamos a ir, pero hai un investimento importante porque hai que sacar o tocón abaixo e non é complicado. Entón esperaremos. E o río e, bueno, e todo, e o paseo, todo eso, que ao fin e ao cabo sempre é un pim-pam-pum. Sí. O río nos atopamos con que despois, na última campaña electoral, tamén fixeron outra frente onde non había, dicindo que non lle deixaban, que Aguas de Galicia non permitía, que si tal. Este ano, polas festas de agosto, limpian, e pregunto yo ao concelleiro: oye, que pasou este ano? Non, cunha declaración responsable nos din que podemos limpiar. E digo yo, joder, pois fai 2 anos, o tramo urbán é responsabilidade municipal. Ten que limpiarlo o Concello. Nos peleamos, se fixe unha actuación dende Segade de abaixo ata San Andrés. Aguas de Galicia estuvo, bueno, e o Seaga estuveron limpiando, eliminando especies e tal. Bueno, árbores caídos e mortos e tal. Pero o tramo urbán é municipal. O que non podemos funcionar é a nivel de caprichos. É dicir, este ano non me dá ganas de limpialo, e deixo abandonado, o ano seguinte sí. Bueno, este ano recuperou o palco de río, que tamén nos dixago decir o BNG que nos fixemos o posible para que nos recuperara. Algo que non sei, invencións destas que son habituais. Nós sempre estuvemos a favor do Palco do Río, criticamos o goberno municipal cando deixou de facer a actuación do Palco do Río, e creemos que o Palco do Río é un elemento fundamental e singular. Este ano, como o Palco do Río, pois 15 días antes fixos unha limpieza do Gumia. Pois non sei, que lle den contas aos veciños de por que uns anos sí e outros non. Bueno, estamos demasiado sensibles todos polo Dana de Valencia, pero que os ríos son para... hai que limpiarlos. Os ríos hai que limpialos... Porque sempre traen arrastres, van subindo o fondo e ao final quedamos aí. Sí. E aínda que o encoro, digamos, que protexe daquelas casi inundacións anuais, sí. Pero, bueno... Vamos a ver, aí hai unha serie de actuacións que foi un crítico no seu día, evidentemente, que é, sobre todo, bueno, o muro
da baixo da Alameda que se fixeron como obra complementaria ao Encoro, e o Encoro da Baxe, que nos provocou tamén, é certo que durante moitos anos nos está provocando problemas ca calidade da agua e con todo isto, pero é certo tamén da baixo da Alameda que se fixeron como obra complementaria ao Encoro, e o Encoro da Baxe, que nos provocou tamén, é certo que durante moitos anos nos está provocando problemas ca calidade da agua e con todo isto, pero é certo tamén que en algún momento puntual, e tendo en conta que a Xunta de Galicia obligou ao concesionario a que non antepuxera os intereses hidráulicos aos intereses de regulación do cauce, de feito o concesionario está enfadado, que presentou un contencioso contra Aguas de Galicia por elo, pero eu creo que cando é unha instalación pública, pois debe servir para un fin público, e evidentemente o que están facendo basicamente por controles de meteoroloxía, o que fan é baixan para ter capacidade de aguante, e, pois eu creo que sí que en algún momento puntual con esta riada, estas chuvias últimas que hubo, pois que estuvo a punto de laminar, porque prácticamente abaixo na Alameda estuvo a punto de salir na Tafona, e era máis fino, non? Ahora, está claro que cando chegue unha época de chuvias grandes vai ter a capacidade de regulación que ten, limitada, pero bueno. Bueno, e nos quedan xa rematando comercio e pequeno comercio, e aproveitando que estamos ás portas do Nadal, cal é e como debe de ser ou como debería de ser a campaña de Nadal en Caldas? Bueno, o comercio, Caldas sempre se apoiou no comercio, é un factor fundamental. Nós queremos que co camiño ese comercio nos gustaría, e se gobernásemos así o faríamos, nos gustaría axudar a que se reactivase máis todavía. Evidentemente é unha tónica xeral, desgraciadamente o comercio de proximidade por as costumes de compra actuais está pasando unhas dificultades moi severas. Nos gustaría estar ao seu carón e queremos axudar ao comercio de Caldas. Nos gustaría revitalizar a Praza de Abastos, que é un elemento fundamental que genera rotación de clientes e de consumo, e nos dá un pouco de mágoa, pois porque ademais isto repercute en todo o mundo, porque hai xente que pensa, ese comercio, o comercio repercute no comercio, no empresario que ten o comerciante, e repercute nos propietarios dos inmuebles que teñen os baixos comerciales baldeiros. Pero hai na man de obra, en todo, nos postos de traballo. Sí que é unha mágoa ahora ver que encontras en Caldas varios carteles se traspasa por un tema basicamente de idade, de xubilación, que hai pouca xente que colla a renovación generacional. Eso sí que teríamos que a mellor incentivalo desde o Concello, axudando. Hai un programa da Xunta que se chama Programa Remuda, que empezou este ano, que é para aqueles renovacións xeneracionais no comercio, para coller un traspaso, en certo modo, por idade. Eu invito a xente porque son programas que funcionan moi ben, con un volumen de axuda importante, e que é un empuxe para ese arranque inicial dun tal. Pero ten que haber xente nova que queira tirar polo comercio. Pero que ademais para os povos e as cidades non só os servicios, sino que paisaxe. É todo, é movimiento. Vida é paisaxe, porque se un pasea por unha rúa que non hai un comercio, que non hai unha cristalera, que non hai un escaparate, Caldas non paras. Eu teño a miña vida montada en Caldas, con a miña familia, con o meu negocio, eu vexo en Caldas, é dicir, Caldas o luns ten mercado, e o luns Caldas está revolucionado. E é comercio, é que é certo que é o comercio tradicional máis o comercio ambulante que se monta ese día, pero todo o mundo ven a Caldas o luns, entón eso proba que hai unha reactivación do concello. Señor Pérez, foise noso tempo, pero ten última oportunidade de dicir o que vostede queira, remarcar algo do que dixo ou algo do que non lle preguntín. Nada, eu levo defendendo os intereses do meu povo desde o inicio, vou morrer nelo, non vou a ter... Pero aquí en 40 anos. Sí, oxalá, non? Pero non vou a ceder ni un ápice, non vou a permitir que haya, pois, que se minta, ni que se falta a verdade. Eu nos meus ámbitos nos que me tocou, no Parlamento de Galicia, como dixen antes, peleei polo Concello de Caldas, falei e conseguí unha interacción directa con diferentes conselleiros, con Román, que conseguí esas infraestructuras importantes para Caldas, con Julio Comesaña, conselleiro de Sanidade, é dicir, con o presidente, que é Alfonso, que sempre está pola labor de Caldas, sempre está aí, un promotor do camiño fundamental, veo moitas veces por Caldas facendo camiño, estuvo con nós na campaña electoral en Caldas, quixo estar en Caldas na campaña electoral, unha persoa entrañable, ca Diputación de Pontevedra, con Lugués, outra persona que aposta polo noso povo, con Javier Tourís, con Isabel Couselo de Cuntis. Temos a suerte de que temos a todos os astros alineados. O único que ten que poñer o rejo é o noso desgoberno municipal, bipartito, que está un pouco perdido. Ten a sensación de que están todos contra él, cando realmente o que ten que poñerse as pilas e estar á altura. Eu vou a estar nesa batalla, non vou a ceder. Cando considere que as miñas ideas ou a miña forza se esgota, deixarei paso a outra xente, pero mentras este en primeira línea, o que está claro é que nin vou a mentir,
nin vou deixar de pelear polo meu povo. Señor Pérez, foi un placer contar con vostede Moitas nesta edición gracias, de Falemos. Vale. Gracias. Hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias, boa noite. Gracias a vos, boa noite. Nos vamos a Policía da man dos patrocinadores, volvemos e recibimos a Anxo Núñez, primeiro teniente alcalde no Concello de Outes e portavoz do BNG. Non o perdón, hasta ahora mismo.